Aquí está unha semana máis, Nusca Chousa, con ela abrimos esta horta de oportunidades, esta horta para todos. Como estás, Nusca? Moi Hola, boas. que tal? Moi boa tarde, estou encantada de estar aquí, a pesar de que menudo temporal se está levantando. Sí, a verdade que o vento este... Moitísimo está vento. un vento tolo. Moitísimo vento e chuvia, collín por o Chuvia camiño, tamén. sí. Esta que de tren de lavado onde un entra e vai sair de arriba abaixo brindando. Limpiño, brillando. Temos moitas consultas dos Sí, oyentes. pues, Queres que vayamos inmediatamente Sí, con claro, elas? estou encantadísima, a ver. Pois ten aquí un montón Pues mira, de cousas. sí, temos aquí unha referente A de ver. plantas aromáticas Sí, que pregunta si a lúa influe para a súa recolección. Esta é de Celi, Extremadura, ¿no? pois mira, claro que sí que influye a luna para todos os traballos da horta. O que pasa que non hai ao mellor evidencias científicas, pero eu non teño as miñas dúdas. É o que se di tamén, non? Para cortar o pelo, que o fagas en determinada lúa, porque despois vai tardar Medra máis, ou sí, ou frena, bueno, pois eso sí que... Tamén din dos partos. Sí, tamén é verdad. Pois, mira, a luna, cando a luna está crecendo, ou está en luna chea, hai máis circulación, digamos, de humedad dentro da planta, co cal chegan máis as partes máis altas da planta e as flores. Entón, se queremos recolectar a planta para secar ou para usar para aceites esenciales ou para facer sabóns, eu recomendo, se podes, escoller día, no? Porque ás veces o traballo non nos lo permite ou así, pero o maravilloso sería recoller cando a luna está crecendo ou cando está a luna chea, porque hai máis actividade, digamos, da salvia da planta por dentro. Outra consulta, ven con foto, así que vouche pasar a Ajá. Saberíasme dicir por que apodrecen as mandarinas na árbore? Ai. Unha foto. Amiga, vale, sí, pero esta é unha, o sea, é un tipo de mosca, non é que estea podre. O que pasa que a mosca fixolle un buratiño para meter as ovas. O sea, o que está facendo é metendo as ovas en dentro da naranxa. De feito, donde ela di que é podre, fíjaste, e hai como unha picadura. Unha picada aí. Hai unha picadura. Bueno, chamase a mosca da fruta, pero comúnmente, logo, como unha cousa común, é unha mosca da fruta. O que fai é que cando empezan a madurar os cítricos, sobre todo ahora, síntense atraídos polo olor, aínda que nós non o percibamos, esta mosca sí que o nota. Chámase a mosca do Mediterráneo. O que fai é poñer xusto debaixo da pieliña dos cítricos, pois por cada posta, ao mellor, pois 2 ou 3 ou 5 ovos, non? E quedan aí, as larvas, cando eclosionan do ovo, empezan a comer hacia dentro a naranxa, e máis ou menos no centro da naranxa, o que fan é ir comendo e crecendo. Entón a naranxa non chega a madurar ben, e se madura, bueno, ou cae do árbol antes de tempo, ou se non, cando abres está cheo de gusanos, de larvas da mosca. Entón, esas, se as ve así, o mellor que pode facer polo frutal é quitalas do frutal e tiralas. Non se poden compostar, para comer non valen, porque aínda non estarían aínda maduras de todo, mas estarían bichos por dentro. Pero o mellor que pode facer é tiralas, porque se as composta, a mosca vai a quedar na horta, vai a pupar, vai a volver a facerse adulta, e cando sexa outra vez adulta, xa queda ali a comer para o ano que vem. O sea, que se este ano tuvemos un problema, para o ano temos un problemón. E afecta máis a mandarina que a laranxa? No. De feito, mira, a mosca do Mediterráneo, que se chama Ceratitis capitata, é un tipo de mosca que non lle fai ascos a casi ningunha fruta, e agora mismo, porque tamén recibo un montón de consultas sobre as freixoas, que abren a súa freixoa e está podre por dentro. Non é que estea podre, o que pasa que esta mesma mosca fixo exactamente o mismo na freixoa, que tamén o pode facer en outras frutas. O sea, porque ten como varios ciclos ao largo do ano, mentras non chega o inverno, que sí que fai pupa no chan, e pasa o inverno, pero mentras teña medianamente caloriño, vai pasando de unha froiteira a outra froiteira, e empeza polas masáns da primavera, pola tipo golden, sigue despois agora pola sangre de toro, agora os cítricos que están xa madurando, anaranxados, e agora tamén ca freixoa, porque a freixoa dá moitísimo olor, e tamén é unha fruta que lle ataca moito. Bueno, o primeiro que temos que facer, vamos a intentar axudarle, porque este problema agora este ano xa o ten, é calquera bicho que se meten dentro de unha fruta
ou debaixo do chan. Nós aí non temos herramientas, bueno, sí que as hai químicas, pero bueno, ecológicas, non podes entrar adentro dunha fruta, non? Entón, o que hai que facer é, primeiro, retirar a fruta toda canta caia ou estea dañada. Non deixar fruta madura no árbol porque non a imos a comer, porque quedan aí tamén a invernar. Despois, estaría genial que cando empece a haber frío, que remesas un pouquiño no chan. Que remesas, porque as pupas ou as larvas que están no chan, se as exposa ao frío, que non soportan moi ben o frío, moitas morren. E se xa tes un equipo de limpieza como o que teño eu, quero dicir, sacas 4 ou 5 galiñiñas arredor do frutal despois de escarabellaste ti un pouco, é genial, porque a galiña vai encontrar as larvas que ti non vas a ver. Porque teñen unha vista alucinante e xa che van a librar de moitísimo problema para o ano que ven. E entón, despois, para cando empece a primavera, podemos facer varias cousas. Primeiro, se lle botamos agora aceite de nin mentras están verdes, non agora que xa teñen o problema porque xa están medias maduras, pero cando están aínda verdes, o aceite de nin é un pouco cheirento e a elas afeta a posta. Non encontran tan ben a fruta, non encontran o olor. Outra cousa sería tamén, por exemplo, cubrilas de caolín, pero máis ben as frutas de primavera, porque estas de inverno, o caolín é unha arcilla blanca, ti bótalo, é totalmente ecológico, pode ocultar o cheiro da fruta, pero claro, se chove, váisenos. Entón, o caolín sería, pois, para frutas máis de primavera. E despois, o que digo sempre, hai que intentar deixar equilibrar o ecosistema da nosa horta. Non usar insecticidas, porque non son selectivos. Os insecticidas van a matar a mosca esa, sí, e tamén de paso todos os insectos que viñan a comer, pois as pupas, os ovos, os paxariños non veñen porque non hai insectos e tamén podían comer as pupas deste problema. Entón, deixar equilibrar o ecosistema. E outra cousa é poñer, por exemplo, trampas con feromonas, cando empezamos a ver que hai voando ao millor ou cando empezamos a ver este problema, e as trampas con feromonas atraen eses bichos, quedan ali, ti velas e podes colocar unha trampa con un furadiño moi pequeniño, co típico un pouco de vinagre de masán mezclado con ajo e un pouquiño de levadura, porque o fermento vai nas a atraer, e o que tens que intentar é que ese furadiño sea tan pequeno que non entren nin abellas, nin mariquitas, nin outro tipo de insectos beneficiosos, o sea, un furadiño pequeno que entre, máis pequeno que unha mosca caseira, porque a mosca do Mediterráneo é un pouquiño máis chiquitina. Pois mira, Mari Carmen de Pontevedra Sí. pregunta que, bueno, de entrada contanos que ten unha erva luisa Sí, e deuse conta que no seu tronco medraronlle fungos, sí. que pensa que non son vos. Por Porque fungos. pregunta che que podo facer, e daches gracias polos consellos. Mandou foto tamén. Sí. Hai foto, hai foto. A ver. A foto axuda moitísimo neste caso, porque neste caso sí que é un tipo de fungo, pero non é o fungo normal que non vemos porque é unha espora, sino que neste caso é un bicho que parece casi un alien apegado ao tronco da erva luisa. Dame un mogollón de pena ter que ser a transmisora de malas noticias, porque este tipo de hongo, bueno, sí, é un fungo, é un tipo de hongo que se alimenta de madeira que está en descomposición. O sea que esa erva luisa, en algún momento, a ela apodou e non lle curou ben, ou hubo unha fenda e por esa fenda entrou algún problema e a madeira por dentro empezou a pudrir. Esa podridumbre atrae a este hongo que entrou por esa fenda ou por, ao mellor que ela lle fixo unha poda en un momento que non debería de ser ou así. Entón, o árbol ten algo de podremia interna. Ese fungo apareceu e estás aproveitando, porque é un aproveitador, e o que está facendo é acelerando a podridumbre que xa había. O sea, primeiro foi a podridumbre, depois chegou o hongo. Non é que o hongo chegara para podrir o árbol. Non sei se enténdese así, non? O que pasa é que, claro, acelera o proceso. Ese árbol está condenado a morrer. Sintindo moito porque ademais vese na foto que é un tronco gordo e a min daríame moita pena que a miña erva luisa, que tamén é así de gorda, que se me marchase. Que pode facer? Se é unha rama, que corte polo san. O sea, unha rama, cortamos polo san, como estamos con moita humedad, diríalle de botar algún tipo de pasta cicatrizante ou un pouquiño de borralla ou de canela,
que axude a cicatrizar, a secar ese corte. E se é o pau principal, vamos a ter que non hai outra maneira que a facer uns poucos esquejes para quedarse con esquejes da erva luisa, pero que está condenada a morrer é casi evidente. Así que, pois, queridinha ointe, vamos a ter que botar man da serra, e se era unha rama temos solución, se era o tronco principal, é que é tan grande o hongo como o tronco. Pois xa sabes, Mari Carmen. Mari Carmen. De Pontevedra. Eso é o que hai, que lle vamos facer. Bueno, Nusca, tes unha pregunta que chega desde Castilla-La Mancha. Que me dis? Cada vez máis internacional. Non sei se vou saber, Mira, desde tan longe. a pregunta é a seguinte. Sí. A borralla dos osos do caldo de polo asado ou as espiñas do peixe asado, podo botarlle esa horta? Pero desde alá fixo a pregunta así en gallego. Así, así. Entón é unha galega que está gallego que está, o gallego que está al lado. Bueno, pois mira, di borralla de osos, e di borralla de osos, De quero espiñas. pensar que as cociñou en lume para Di asado. conseguir, sí, asado. Non di cocido, di asado. Di borralla. Sí. Claro, eu se di borralla, quero entender que colleu todos eses osos e que os cociñou en lume, en ascuas, que iso podese facer. De feito, a ceniza de osos é moi boa para a horta, o sea, en agricultura ecológica, non ecológica, úsase moitísimo. De feito, comercialízase. Hai paquetiños de fariña de osos, non? Ou fariña de sangre tamén, o sea, que ten nutrientes que as plantas que absorben moi ben. Si é fariña de osos, e quero dicir, é borralla, eu entendo que sí que o fixo, sí que o pode facer. Que pasa? Que si o que se refiere é que botar osos que foron cociñados ou de churrasco ou majas de peixe, creo que tamén dixo, ou espiñas de peixe, iso a horta non se pode botar nin a composteira. A ver, que non se pode, cuidado, cada un na súa casa fai o que buenamente poda. Pero, calquera cousa que estuvo cociñada ou que aínda está cruda, como os osos ou as espiñas ou as majas de peixe, o que van a facer é atraer roedores á composteira, ratos, van a quedarse a vivir ali, se teñen comida e caloriño, vanse a quedar a dormir, a vivir, e non queremos que unha rata nos críe ali porque iso é un desastre na horta. Se o botamos á horta non ten sentido porque tardarían anos e anos en descompoñerse, co cal non tería sentido, e aparte que se botamos majas de peixe na horta, van a pudrir, é unha cousa que, como as majas do peixe, pudren e van a criar uns bichos blancos, gusanos, que van a ir á descomposición. Ese é un cadáver putrefacto. Se pudre desa maneira, vai a criar patógenos, e os patógenos non son bons na nosa horta. Entón, quero entender que se é fariña de osos, genial. Se non, non. Porque unha vez cociñados, ainda que os pasemos as brasas e todo eso. Non, teñen que estar descompostos, desfeitos, o sea, fariña de osos, eso sí, cociñados. Pois, Pois damos as grazas a esta amiga de Sí, Castela-A Mancha, animámola a que siga enviando comunicacións aquí ao programa, e aproveito para lembrar cal é o número 627-751-962, ese é o número de WhatsApp que vale para este menester, para que vos comuniquedes con Nusca Chousa. Non esta semana xa non daría tempo, pero si para que ven calquera dúbida, consulta que tiñades. 627-751-962. E aproveito para lembrar que este sábado vas a estar en Proecogal, coincidindo co Día Mundial da Ecoloxía, día 1 de novembro. Sí, Vas a estar ao festivo, día 1 de novembro, non? Sí, bueno, a ver, cando traballas a justo, a verdad que os festivos tamén non... Eu vou encantadísimo. Que vas a facer ali? Si, unha charla, como unha mesa de redonda con outras mulleres que van a falar de como, bueno, de como a súa vida, unha é gandeira, outra tal. Entón, coincidindo con este Día Mundial da Ecología, pois, que mellor que facer unha feira con xente que traballa en ecológico. Isto en Parga, en Guitiriz. En Guitiriz. Sí. Vale, o sábado. Ali vou a estar o sábado, creo que ás 12, sí, ás 12. Nada, encantada de invitar a xente a que se están por ali, que non teño outra cousa que facer a esa hora, que veña, e pois tomamos o vermú ali xa. Estupendo. Xa facemos o día. Sí. En Proecogal, que está en Parga, en Guitiriz, vai ser este sábado, día 1, a partir do mediodía vai estar. Sí, hasta as 6 da tarde, música, obradoiros, castañas, viño, bueno, hai de todo. Genial. Temos aínda máis consultas por aí, non, Maite? Pois, mira, José de Boimorto pregunta.
que queres saber cando é bo momento para podar os piñeiros, os pinos. Os piñeiros, a ver, depende do que lle queira facer. O mellor momento non é xusto antes das heladas, porque os árboles non cicatrizan tan ben. Entón, a mellor época, en general, é en febreiro ou marzo, dependendo de onde sea, porque hasta non Boi digo onde... morto, boi morto. Boi morto, por onde é? Chívamo. Boi Non morto sei. é na Coruña. Vale, pois, Non? pois nada, entón se estaría como cerquiña da costa, tampouco non é que vai haber moitas heladas. Pero bueno, cando se acaba o riesgo das heladas nesa zona, a partir de febreiro, marzo, é o momento axeitado para podar. E se solo é sacarlle, por exemplo, non sei, ramas secas ou ramas baixas ou así, pode facelo agora tamén no otoño, porque aínda agora, aínda que a pesar de que fai humedad, tamén aínda hai caloriño, aínda a terra está quente, aínda hai como días de calor, entón aínda non é como tan arriesgado, non? Tamén o pode facer aínda agora. O que sí lle recomendo, que xa que falábamos antes da luna, é que o faja na luna menguante. Así como dicen que na creciente a luna ten como máis actividade dentro das plantas, a humedad toda da planta, cando é menguante ou luna nova, esa humedade estende. O breu, o breu é a brea, non? O que solta o pino, o que sangra cando cortas, non? Como para cicatrizar a ferida, non está aí pingando días e días, entón sella como máis de contado. Si pode ser que a luna endevalo, menguante. Bueno, pois máis. Sí, Vamos, con máis, Veña, vamos. pero para coñecemento de Nusca, por se quere pasar por alá, que preguntabas, Boi morto está na comarca de Arzúa. Bueno, pois entón sí que teña cuidado cas heladas. Monxes, Frades, vale. Medide, toda esa zona. Sí, pois sí que teña cuidado porque aí sí que pode haber máis heladas que na costa, sí. Máis Pois temos consultas. ali Celis Extremadouro, que lle regalaron unhas mazás, que están boísimas, pero non souberon decirme a variedade. A ver, se esa enciclopedia chamada Nusca sabería dicir. Ai, a enciclopedia de Orbi. Sabes que mazán é? Encántame. O sea, sí. Unha foto en branco e negro. Bueno, no, é máis, sendo neste tempo están aínda empezando a madurar, a caerse do árbol. É un tipo de... Eu cando alguén me pregunta que fruta podo plantar na miña horta, recoméndolle non plantar da mesma variedade. Si plantas Golden Balater a principios de verán, si plantas a tabardilla a finales de verán empeza agora, e si plantas esta que é a sangre de toro, vai a ser a combinación perfecta para teres masáns frescas casi o ano inteiro na túa horta, porque esta chamase sangre de toro. É un tipo de masán autóctona daqui, non é moi grande, pero é moi roja por fora, granate, casi granate, con as pintiñas así como verdes, moi dura, moi carnosa, moi crujiente, moi chea de agua. E xunto ca Granny Smith, que é a que está tamén agora empezando a madurar e a estar para recoller, son as maravillas para mí do final do otoño. Como dices que se chama? Sangre de toro. Sangre de toro. Sí, sangre de touro. Gallego. É maravillosa, é riquísima, Celi, espero que a disfrutaras moitísimo. Claro, ela sabe que lle gustaba. Sí, sabe como se chama. A última xa. Veña, va. Quería preguntar, esta ointe, se ti na túa horta utilizas algún tipo de químicos, sulfatos, pesticidas, ou se logras as colleitas empregando os consellos que mencionas, como plantando perexil ou albahaca. Mira ti, hai moita xente que é reacia a creer que a unha horta ecológica se pode levar avante. Non uso pesticidas, non uso insecticidas, si que uso pero dos feitos por min. Macero allo, ou botolle vinagre, ou sabón potásico, uso bicarbonato potásico, uso cola de cabalo que a teño plantada na miña horta, aceite de nin, leite mezclado con bicarbonato, o sea, o que está claro é que cando se traballa a horta de xeito natural, o que temos é que compensalo, mira, con tenacidade, insistencia, moita observación e moita constancia. Non é, vou se esta semana non vou, se tes que ir, repasar, se hai outra enfermedade nova, se hai tal. Os sulfatos descartados. Descartados, pero bueno, o cobre sí que se pode utilizar, según a composición do cobre. Pode ser oxicloruro de cobre ou caldo bordolés, que é cal, o sea, un cobre mezclado xa con cal morta.
Do resto botoman de plantas que curan a plantas, de purins, de fermentados, desas cousas. Sí que se pode facer. Veña, se queredes consultar calquera cousiña, saudar simplemente, coñecer en persoa, a ela encantalle a Nuska Chousa. A mí me encanta. Pois vai ter unha cita con vos, se queredes, este sábado, día 1 de novembro, festivo, en Parga Guitiriz, a partir do mediodía. Vai ser neste primeiro encontro ecolóxico galego, que se chama Proecogal, e que se vai celebrar este 1 de novembro, coincidindo con ese Día Mundial da Ecoloxía. Un placer sempre, Nuska, e ata novembro, logo. O placer, ostras, é verdad. Claro, este é o último Hasta o mes que día ven do non mes. volvo, veña, un biquiño para todo o mundo. Ata loguiño, chao, chao. Deica. E agora unha noticia clave para a industria e o futuro de Galicia.